Vemos que a Consellería de Sanidade o que está facendo é recortar servizos públicos, é dicir, recortar profesionais médicos naqueles centros que consideran de menor escala, non? Sobre todo os do ámbito rural. Vemos casos como que Taragoña ou Cabo de Cruz se fecharon en plena pandemia e aínda non volveron a abrir, e creemos que a Consellería de Sanidade, é dicir, o Partido Popular na Xunta de Galiza, pois o que está pretendendo é desmantelar os centros sanitarios do ámbito rural, o que está prexudicando a moitas persoas, sobre todo maiores, que no canto de teren médico cerca das súas casas, pois o que están tendo é que desplazarse a Ribeira, neste caso, pois tendo que coller un autobús, un taxi, ou dependendo de outras persoas que as poidan levar a Ribeira, non? Esta situación está a provocar, segundo os nacionalistas, unha merma na calidade asistencial no centro de saúde de Ribeira, onde teñen que acudir actualmente os veciños de Corrubedo que queiran ser atendidos, o que xa está a provocar unha situación de colapso. Que o Centro Médico de Ribeira está colapsado, porque neste momento carecen de 5 profesionais médicos do total de 14 que debería ter, non? Polo tanto, se derivamos persoas de Corrubedo a Ribeira, o que estamos facendo é deteriorar aínda máis a calidade da atención que poden fornecer os médicos e médicas de Ribeira. Ante esta situación xa avanzou que apoiará a veciñanza desta parroquia na súa lexítima reivindicación, rexistrando iniciativas no Parlamento e no Concello para exixir que a Xunta cubra ao 100% as vacantes de persoal sanitario que existen, así como tamén as baixas e vacacións. Que non imos consentir un deterioro da atención sanitaria en Corrubedo, igual que paramos os recortes que pretendían facer en Palmeira grazas á axuda dos veciños e veciñas e tamén coa nosa colaboración constante e apoiándose en todo momento, pois tamén lles estamos dicindo aos veciños e veciñas de Corrubedo que imos estar aí ao seu lado para todo o que precisen, non? Porque temos que deter estes recortes que está facendo o Partido Popular na sanidade pública e lamentamos que o Goberno de Ribeira pois non este á altura das circunstancias, non? Vemos un alcalde completamente á defensiva, un alcalde que defende por riba de todos os intereses do Partido Popular no canto de estar ao lado dos veciños e veciñas, neste caso, de Corrubedo.